Un total de oito equipos de categoría infantil pertencentes ás comarcas do Barbanza, Santiago e Salnés tomarán parte este vindeiro sábado, na primeira edición do Torneo Solidario de Baloncesto Banco Mediolanum Cidade de Ribeira. A cita presentada esta mañá terá un fin benéfico, xa que todo o recadado irá parar á Asociación TDH Salnés. Concretamente en Palmeira, no pabellón Torres con eh, será a partir das nove e media de mañán. Será prácticamente todo o día, hasta as seis, sete da tarde. A entrada a este evento será solidaria, o sea, será cunha aportación que cada un queira facer a, a esta entidade. Dende a Asociación TDH Salnés fan un chamamento a asistir ese día ao torneo, co fin de recadar a maior cantidade de, de fondos posibles para a entidade. Este é un tema que a día de hoxe ainda non está pues, a, a cidadanía, ainda non o ten moi metido, como digo eu, regularizado, vamos, ou está si, sí, asumido, vale eu levo desde, a miña filla ten 20 anos eu levo desde os 10 anos luchando por isto bueno, nos estaremos ali con as um, cartas um, Con información, tenemos algúnas, bueno, facemos un sorteiño, habrá un, por alguén que queira donar un donativo e tal. Non so que pedimos é que, por favor, que asista, asista toda a xente, porque, aparte, daremolle información de quenes somos e cales son os nosos trastornos dos nosos fillos. O torneo conta coa colaboración de varias empresas da zona, así como tamén do Banco Mediolanum que decidiu incluílo na súa semana solidaria a través da fundación, o que implicará que o banco duplicará entre 2 e 5 mil euros a recadación obtida no evento.